Por lo tanto, noraboa a todos os que tedes bandeiras azuis, desde os que tedes moitos, os que teñen unha ou dúas, ou empezan por primeira vez, ou a tiña recuperaron, todos fixeron un esforzo moi importante. E lanzamos esa mensaxe de Galicia Calidade. Eu sempre digo que para falar de Galicia Calidade fan falta exemplos, visibles e recoñecibles. Pois o exemplo da bandeira azul non pode ser máis visible e máis recoñecible. Agora que estamos no primeiro brao de xestión plena do noso litoral, que efectivamente temos, estaban pasando por aí algunhas persoas antes, esa senda do litoral, que é o mellor exemplo do que xa estaba aquí hai moito tempo, pero ordenalo, poñelo en valor, darlle un sentido, un relato, como se de agora, arransalo nos sitios onde fixera falta, facelo accesible a tantísima xente, a proba é, dende que falamos da senda do litoral, o interese, non vos podedes imaginar o enorme interese, e está aquí o director da Axencia de Turismo e a conselleira responsable de impulsalo todo, o enorme interese que suscitou e que de xente de moitísimas partes, algunhas moi lonxanas de Galicia, quere saber en que consiste, quere saber como pode vir a disfrutalo e quere saber cando pode estar aquí para coñecelo e percorrelo, dende arriba de todo, dende Ribadeo, ata abaixo de todo, coa fronteira con Portugal. E ese outro tesouro que se coidamos entre todos e promocionamos entre todos, e aquí prácticamente todos os que estades salvando o alcalde da Veiga, que por hora non, o resto creo que estades todos tocados pola senda do litoral. É a demostración, e con isto remato, de que se facemos as cousas desde aquí e as facemos ben, eso sempre é millor. E creo que esa mensaxe que mandamos, que mandades vos con estas bandeiras azuis, de que é perfectamente compatible manter en perfecto estado de revista e que sexe un motivo de orgullo os nosos tesouros naturais e ao mesmo tempo permitir a vida económica, unha cousa non ten por que expulsar a outra. Son perfectamente compatibles e se alimentan entre elas. Ter un litoral magnífico, é dicir, o máis longo de España tamén, pero tamén o millor é que a vida económica, as persoas, as actividades que houbo toda a vida, poidan seguir aí, eso sí, cumprindo condicións moi estritas. Creo que eso é algo que temos que proclamar frente a algúns que din que non pode, ou unha cousa ou outra, non. As dúas cousas, sendo estrictos e respetando. E a mellor maneira de expresar todo eso son esas bandeiras azuis e, polo tanto, neste ano onde volvemos a ter moitísimas, donde somos, como decía Pepe Palacios, a comunidade que máis medra en bandeiras azuis, este primeiro ano de xestión do noso litoral é un ano para felicitarnos por moitas cousas e comprometernos a facer o ano que ven, se pode ser, as cousas millor. E entonces esa Galicia calidade que cada vez se recoñece máis, a xente entenderá un ano máis que é certo e que incluso ainda pode mellorar. Moitísimas gracias.